E un grupo de mulleres do Concello Ourensán de Castrelo de Miño celebraron o Día da Muller compartindo experiencias. Participaron nun obradoiro de risoterapia, unha técnica psicoterapéutica que produce beneficios mentais e físicos a través da risa. Tamén reflexionaron sobre a importancia da loita pola igualdade real entre homes e mulleres. Rindo e xogando, así celebran o Día da Muller as mulleres do Concello Ourensán de Castrelo de Miño. Xuntas participan nun obradoiro de risoterapia, meteron nun globo as súas preocupacións e dedicáronse a gozar dos beneficios pro corpo e a mente da risa. É unha maravilla, isto, pasámolo bomba. Bueno, non puido ser mellor. Sí, eu creo que temos que rir máis. Son moitos músculos os que se ejercitan e temos que rir máis, porque a verdad, a vida hai que vivila e disfrutala. Lo paso siempre bien con ellas, sí, porque son riquiñas, son del pueblo e hace rir a todo el mundo. E como mulleres rurais que son, defenden que a igualdade é un dereito e pensan que as mulleres deben ocupar o seu lugar nesta sociedade en pé de igualdade co home. A ver, o Día da Muller debería ser todo o ano, porque xa se ve os feminicidios, xa se ve todo o que está pasando, xa se ve a desigualdade salarial, que incluso en Bruselas están falando de a ver se equiparan o salario. Eu penso que estamos no 2017, penso que xa vai sendo hora de que estamos no siglo XXI, xa non no XX. Entón, eu creo que xa vai sendo hora de que a muller sea unha muller, é dicir, unha persoa, non un eslabón do home, non, unha persoa, e como persoa ten os mesmos direitos. Temos que celebralo, porque é de celebralo, non? As nais, as mulleres, temos que celebrar. Pois é o Día da Muller, casi diría que era mellor que non tuveramos que reivindicar nada, porque de feito era que xa tiñamos unha igualdade que merecemos. Entonces, pero bueno, si temos que seguir luchando, adiante, adiante. Unha loita que teñen clara. Hoxe quixeron celebrar o seu día xuntas sorrindo e compartindo experiencias.